Mira, pues aquí o de que se di moferos de peja, jato, jaliña, palanjana, aquí eso funciona. Dicimos, e vai un jato, ou mira, e vai voando unha peja, en, por outro lugar daqui de Monfero, pues din gato, pega, e nós máis ben falamos pola geada. As jaliñas, o jato, auja, é auja. Non fai falta dicir tampouco, auja. Digo, e tú, amigo, vente para aquí sentar un pouco, non te dará lá tampouco. Porque no castellano se chaman babosa. Sí. Aquí chamamos en unha hachima. Pero eu a vaca, é que trouxo? Un puchiño. Ah, miau. Unha persoa desconhecida, non? É chegar a túa casa e tal. Extrañanse, cando falas que a persoa dixe, ves, xa me viaxe a xarxar os cas. Os gatos son gatos e as pejas... pejas. Ten cuidado que non viño o buxato por aí, que ven que colle as jaliñas a malos pitos. Os animais hai que botalos ao pacer, ao jado, ao monte. Non dicimos chan, dicimos chao. Que é un chao. Ah, que sí? Sí. Ai, muller aí. E tiroi, ou colloi. Tirai. O que me dí un pau de ollo un peso, se de carballo 30 reais. Un real, dous reais, a peseta. Cando chove, aquí non se di parou, dixe reu. Claro. Pois tamén se di, en vez de clareou o día, dixe rexeou o día. Recolles o maízo. Sí. Esperemos que faga o tempo. É verdade. En vez de dicir poza, producimos puza. Cando seña é hora de comer, dixeme chamar. Sí, nos, por exemplo, decimos por aquí, cando seña a tal hora, vai a aquel sitio. Cando esteñas sentada, procura levantar. Claro. Senón, crías callo. É un que non teñas tuxo. Nin ten forza, nin ten outra cousa, que é un... Non é miña xoia. Os pantalóns sempre veñen largos. Hai que cortarlles, rabenarlles un pouco por baixo, porque senón, pas que somos pequenas, sobranos medio metro. É verdade. Vai me quedar o é verdade. Sí. Ben falado, é verdade, é verdade. Ben falado. O que toca a gaita é un... Heitel. Está de noite no ceo canda as estrelas. A lúa. Están na boca e serven para trabar. Veinte. Ves como sabe. O mosteiro de Monfero alterna en forma de xadrez o granito branco e a lousa negra. E a min sempre me lembra as catedrais italianas de Orvieto de Viterbo que teñen a mesma característica. Tamén me lembra o cancioneiro de Monfero, aquel poemario ao xeito medieval que escribiu e editou Xosé María Álvarez Blázquez. Pero sobre todo Monfero lembrame unha muller que hoxe tería 107 anos e que se chamaba Carme Blanco. Aquela muller ten ido moitas veces de noite a vender casca a Ponte de Eume ou a vender palla nas pontes. E tiña un galego que decía, por exemplo, cando era de noite e había luar, decía, hai un luar como a día. Ou decía, saín o rebrío. Cando botaba a rir, decía, peguei unha risada. E tiña unha cousa que parecía latín, poñía o verbo ao final, nunca me detuven. Escoiten con atención os nosos vellos, eles deronnos a vida e son os nosos mestres de lingua. Abur.